No ano 2012, en verán, nun lugar moi bonito que é Venecia, había un home que se chamaba Pablo e que era mariñeiro. Un día estaba no mar e tivo un accidente. E levou un golpe na cabeza. Porque chocou coas rocas. Pero tivo a sorte que uns homes que iban polo río o rescataron. Pero eses homes o secuestraron. E apareceu Esther. Enamorouse dunha rapaza que se chamaba María. saliu o anuncio da súa desaparición na televisión. A súa familia viu-no e quería ir a buscalo, pero non quería. Se casou con María porque estaba enamorado. Se foron en lúa de miel a Barcelona. E foron a un concerto de Shakira. E a Shakira tiraronlle unha rosa. Shakira pinchouse ca rosa e casale desmayouse. E María, como era unha das grandes fans de Shakira, subiu ao escenario e puxose a cantar as súas cancións. Samena, mena, waka, waka, Que la aplaudieron mucho. Y fíxose moi famosa. E colorín colorado, este conto quedou rematado. Chámome Enrique, teño 10 anos e vivo en Ribeira. Chámome Verónica, teño 10 anos e vivo en Fisterra. Chámome Mara, teño 13 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Brais, teño 11 anos e vivo en Fisterra. Chámome Jaime, teño 10 anos e vivo en Fisterra. Chámome Alicia e teño 6 anos e vivo en Fisterra. Chámome Isabela, teño 10 anos e vivo en Fisterra. Chámome Iago, teño 10 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Lucía, teño 12 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Dalila, teño 9 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Fiz, teño 12 anos e vivo en Fisterra. Chámome Carmela, teño 10 anos e vivo en Fisterra. Hola, me chamo Lois e teño 7 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Carla, tengo 6 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Beba e teño 8 anos e vivo en Fisterra. Chámome Andrea, teño 10 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Ana Esther, teño 7 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Daniela, teño 7 anos e vivo en Fisterra. Hola, chámome Ademar, tengo 6 anos, vivo en Escaselas. Hola, chámome Nadia e teño 7 anos e vivo en Fisterra.